A campaña a Ti decides que en Televa xurdida no seo da policía local de Rianxo converteuse nun fenómeno a nivel nacional. O vídeo realizado pasado ano fixo virales viral despertou o interese de numerosos medios de comunicación. spot, pois, collemos a idea que viñan traballando eles a través da foto, que xa tuvo moita repercusión, Eh, pasámolo ao vídeo, eh, fixámolo en formato vídeo e, eh, bueno, a verdad que tivo moi, moi boa acollida eh, bueno, conseguimos salir en, en medios televisivos bueno, eso, eh, superou os os límites da, da rede web. Esta gran repercusión levou os promotores da campaña a darlle continuidade, este ano cun spot máis amable centrado nos riscos do uso do móvil ao volante. E a parte do alcohol, a parte das drogas, pois que existen outros problemas máis recientes, que están moito de actualidade, que son os teléfonos móviles que non somos conscientes do que levamos na man hasta que de repente temos un pino no nariz. Unha campaña máis que necesaria tendo en conta as malas cifras de sinistralidade con que pecha este 2018. Ayer llegamos a 100 muertos en Galicia en lo que va de año. El ano pasado cerramos el año con 76, o sea, tenemos un año muy malo. O Concello de Rianxo destinou este ano unha partida económica para cubrir os gastos desta produción, que o pasado ano foi realizada desinteresadamente por estes dous produtores rianxeiros e a colaboración de numerosas entidades. Temos a fortuna de contar en Rianxo con realizadores que xa comenzaron, xa son unha realidade e que de maneira interesada ou desinteresada eh, na maior parte dos casos ofrecen eh, o seu traballo porque aínda que contribuíramos este ano de maneira económica non se paga o traballo que realizan os realizadores en este caso Duarte e Román Ademais desta campaña de concienciación a Policía Local de Rianxo colabora activamente coa DXT durante todo o ano a través de campañas de educación vial con nenos e maiores de educación viaria que para maiores, que lle chaman maiores activos e seguros, que forma moi importante, viría desmamín lociendo no o meu chaleco cada vez que vou andar por aí todo orgulloso de, da campaña esta, porque xa vou o camiño de incluirme en ese aquel. E realizamos a educación viaria nas escolas. Dende este mediodía o vídeo xa está colgado nas redes sociales da Policía Local de Rianxo.